tivera visto. Lameiro de Abaixo. Se a gente pregunta o que é unha injustiza na vida, os riquillos dinche que a fame no mundo, os campos de concentración e caralladas desas. Eu non. Eu digo que unha injustiza auténtica é a que sufrimos os de Lameiro de Abaixo en comparación cos de Lameiro de Arriba. E non son o único que pensa así, 4 farolas, 4 puntos de luz que instalaron en Lameiro de Arriba. E para nós nada, como se non existiran. No, menos que nada, don Anselmo. Un contedor do lixo pro vidro. Pero, por favor, un contedor de lixo pro vidro, pero isto que é? Que somos suecos, finlandeses ou que? Onde vai ir isto? Ter que separar o vidro e tiralo noutro lado. Home, por favor, estamos perdendo completamente o norte. Que vai ser o seguinte, ter que lavarnos todos os días. Ti tamén, mira por aquí dá. O peor é que todo é para Lameiro de Arriba. Lameiro de Arriba, Lameiro de Arriba e Lameiro de Abaixo non existe o que pasa. Ten razón, don Anselmo, ten razón. Hai anos que levamos sofrendo unha discriminación secular. Anos. Como anos? Desde o tempo dos hombres das tabernas, a lo menos. Por favor, que Lameiro de Abaixo xa ten 40 anos, 40 anos, por favor. Non hai dereito ningún. Eles que teñen eles unha ponte rumana. Unha igrexa bella, así estilo gótico, churrigueresco dese. Por favor, un atraso, hombre. Mira, nós temos cousas moito máis importantes que eses vestixios antigos e vellos deles remotos e miserentos, entendes? Nós temos a nosa gasolineira. Aí está. O conto é que nós, Lameiro de Abaixo, somos un lugar que naceu ao redor dunha gasolineira que se montou hai 40 anos, polo menos. Pero temos todo o que hai que ver en Lameiro, todo. Polígono industrial, a de Puscas e suministros Anselmo. Claro que sí. O de Lameiro de Arriba, que collan as súas 4 pedras e que as metan por aí. Temos que facer algo. Pois eu digo de facer o de sempre. O razonable. Imos, tiramos as farolas e pasamos un par de mañas. Parece ben. Teño unha idea mellor. Mellor que tirar as farolas, non creo. Sí, escoitando un momento. Imos ao Concello e os apretamos ben. Dicímosles que queremos infraestructuras completas, como as de Lameiro de Arriba, ou que senón nos declaramos Concello propio. Pero, don Anselmo falará en serio. A minha idea xa empeza a ilusionarme. Este é o escudo de Lameiro. Un atraso. Este sería o noso. Precioso, O que pasa é que non me quero aventurar. Antes quero saber se vai en serio todo este asunto ou non. Acabo de explicarlle a miña idea, mamá. Está enteiramente de acordo comigo. De feito, esta vez deume menos mareadas. Anselmito, desgraciado. Acaba con eses mortos de fame. Sí, ata parece que foi con menos forza, carallo. Don Anselmo, vostede está seguro do que imos facer? Enteiramente, Moncho, enteiramente. Hai que facerlles comprender que ou atenden a nosas xustas reclamacións ou marchamos todos de Lameiro. Hai que facer valer a nosa forza. Moi ben falado, Anselmito. Veña, preguiceiros maleantes. Mamá, pero se estás de acordo comigo, por que me pegas? Porque son así. É un respeto para as persoas de edad. Ai, condenados, desgraciados, maleantes. Pois sí que vai en serio, carallo. A ver se tiñamos o apoio da xente, do povo. Non me botas aquí, mira que me botas aquí. Pois mira, don Anselmo está decidido, Eso está decidido, don Anselmo. Isto vai en serio, vai para diante, carallo. Pois a min pareceme moi boa idea. Así non tería que vivir no mesmo concello que Carmucha, que anda fachendeando todo o día porque vive en Lameiro de Arriba. Iso que vas collendo o concepto, cariño. E ademais, iso de que eles teñan contedores para separar o lixo a nós non, Sí, esos que son así de colorines. Pero a ver, cando fomos desta familia de separar o lixo? Amontoamos a merda toda ali na horta e veña, lume. E iso que ten que ver? A cousa non é usalos, é telos. Nós temos dereito e hai que exixilos e punto. Sí! Bueno, e ti que dis? Eu digo que hai que separarse deles. Porque eles teñen o importante que necesita un rapaz novo para formarse na vida. Claro, o instituto, a biblioteca, Non. Eu digo o parque para facer o botellón. Mira, ti pensas que don Anselmo vai en serio? Que non será isto un farol para meter presión? Que sí, muller, que sí. Esta iniciativa é totalmente seria e rigurosa. Polo de agora había unanimidade. Tiña que seguir escoitando o sentir dos veciños.
Entón que, vos tamén estades a favor da idea de don Anselmo, non? Por suposto que sí, temos que estar firmes. É o que eu digo, home. É que nós somos unha cultura totalmente diferente aos de Lameiro de Arriba. Por favor, nós temos a nosa propia cultura, que é moi diferente da deles. Iso, é a nosa fala diferente, porque nós decimos polígamo industrial e eles din polígano, eles din xa se vía visto, e nós decimos era visto. Efectivamente, Puscas, temos que defender o noso feito diferencial. Non máis que nos falta a academia, que cara. Pero unha cousa, digo, a Xunta, vos pensades que estará de acordo en que fajamos un concello novo? Que carallo pinta aquí a Xunta neste asunto, entende? Isto é unha cousa nosa. Aquí non pinta nada ni siquiera a Unión Europea. Sexamos precavidos, porque igual nos quitan do euro. Que penso que son tan pardos. É co que aporta Lameiro de Abaixo a macroeconomía da Unión Europea. Por favor, ti pensas que queren quedarse cos impostos da gasolineira? Non, porque faría tambalear os cimentos da macroeconomía europea. Bueno, entonces que vos tamén estades de acordo con don Anselmo, non? Por suposto que sí. Por suposto que sí. Ademais, esta loita ímola ganar, chavales, porque hai uns dereitos, son uns dereitos que nos corresponden históricamente. O asunto xa non tiña marcha atrás. E quen vai levar a iniciativa? Papá. E con todo o apoio dos veciños de Lameiro de Abaixo, o tema non vai quedar só en reclamar 4 farolas. No. Pois sí, queremos esas 4 farolas, e querémolas xa. É un sitio para que a chavalada faja o botellón. E bidóns para separar o lixo, vale? E xa sei que non nos utilizamos, que máis, nós queremos igual. Bueno, e xa que estamos, que asfalten a comarcal outra vez, vale? Xa asfaltaron a semana pasada. Mas tamén tedes saída para todo. Sabe que? Estou pensando unha cousa. En realidade xa non queremos formar parte de Lameiro de Arriba. Non. Queremos facer un concello propio, vale? Sí, queremos ser un concello aparte e non saber nunca nada máis de vos. Ala, veña, aí vos quedades. Toma polo cu. Eu, que pensaba que ia ser un herói para os meus veciños. Merda para min. Nada deso. Era visto, amigos. Ahora, mira pa aí. A Carmen Lamona, esa era boa pa usted, don Anselmo. É unha señora. Unha señora. Bótanos de Lameiro. Como? Iso non é posible. Don Anselmo, interceptei unha comunicación oficial do Concello e polo ben claro. Atended o que di aquí. Un dos seus veciños, Lameiro, que di falar en nome de todo o Lameiro de Abaixo, pediu a separación do Concello de Lameiro. Agradecemos de corazón esta petición. Procedemos de urxencia a expulsión inmediata do lugar de Lameiro de Abaixo do excelentísimo Concello de Lameiro. E Agora celebralo, Pusca, saca champán e bella, alegría. Por fin xa non dependemos desde Lameiro de Arriba, por fin podemos montar un concello propio. Pero ti es idiota insensato. Por qué? Como que por qué? Pasou o que queríamos que pasara, non marchar de Lameiro. No, non o que queríamos era meter presión para conseguir 4 puntos de luz ou alguna cousa. E agora que imos a facer? Que imos a facer? A oficina de correos está Lameiro de Arriba. E case todos os meus clientes tamén. Menos vos, que case non facedes gasto. Meus clientes son todos de Lameiro de Arriba. Isto vai ser a miña ruína. Estou botando de menos xa a Igrexa Bella e a Ponte Romana. Pero que dis? Pois sempre dixeches que eran 4 pedras vellas mal postas, home. Que se por ti fora montaban unha leira parking ali. Iso era antes, cando era de Lameiro. Pero xa estou botando de menos. Carallo, sí que era unha estrategia. E agora entroulles de súpeto un cariño bárbaro por Lameiro. Nossa, poden nos botar do euro. Que vai ser da economía de Lameiro? Ou da OTAN. Non quere iso. Agora estamos indefensos. Al-Qaeda ou Corea do Norte poden nos atacar e non temos con que defendernos. Que desastre. O mundo tal como o coñecíamos afunde para sempre. Todo por culpa dun insensato, de alguén que se atreveu a falar en nome de todos nós. Como o COVID, habería que matarlo. Hai que actuar inmediatamente. Temos que proceder a pedir de novo o ingreso no noso amado Concello de Lameiro. É que eu sinto-me totalmente perdidos en o noso amado. Houve que negociar. Tivemos que rogar, pero ao final deixáronnos quedar en Lameiro. Eso sí, quixeron quedar co noso sinal de identidade, a gasolineira. Quedamos en el, amigos. Agora, o novo escudo de Lameiro é este. Nada, e así rematan as ideas soberanistas de Lameiro de Abaixo. Agora,
case mellor que non saiba ninguén quen foi o promotor de todo isto. Kevin Ladrón. Hoxe chamaron do instituto de Kevin. Polo visto, o tipo mangoulle unha pañoleta a unha rapaza. Normal, lances de namorados. Pero, como case sempre, a miña Elvira amosou certas dificultades para entender as cousas normais da vida. Tan ignorantiña. O meu fillo non é un ladrón, entendeu? Ladroa será a nai que o pariu. A nai que o pariu a vostede, non se vai a confundir. Entendeu? A min que me importa que se xa o director do instituto. Pois mira para aí que mérito, home. Como lle volve a chamar ladrón ao meu fillo, preséntome aí e rebento a boca a patadas, entendeu? Non lle queda un dente enteiro de diante atrás. Ala, xa está. Estás contento, meu rei? Sí, moi contento. Bueno, perdoad, Sí. E ti que miras? Non podía facer outra cousa. Se alguén insulta a meu fillo, eu parto a boca. É lei de vida. Por suposto, cariño, faltaría máis. Xa sei que o máis sensato sería esquecer por completo o tema e que as cousas seguisen o seu curso natural. Pero, nada. A mí o corpo non me permite eso. A mí o corpo pídeme seguir ata o fondo, Tiña que investigar. A ver, Kevin, José, dime a verdade. Roubáchelle ti a pañoleta á rapaza? Home, claro, pero foi por unha boa causa. Ai, chamase Elena. E marcha cos pais para as Canarias, para a emigración. Ti sabes o que son as Canarias, papá? Son uns anacos de terra rodeados polo mar. Algo escoitei, si, estás falando moito últimamente do tema. Pois van a encerrar ali para sempre e non a volverei a ver xa máis. Por iso quise quedarme coa pañoleta. A mí non me tens que explicar, fillo. Non me tens que explicar porque, mira, eu entendo perfectamente tanto o que é o drama da emigración como o que é estar namorado verdadeiramente. Pero mira, dime unha cousa. Por que non lle contaxe a verdade a tua nai, criatura? Por que? Pero ti estás tolo. Ti non escoitaches o que dixo mamá que lle ia facer o director. Reventarlle os dentes a patadas. Pois imagínate o que faría comigo se sabe que eu son un culpable. En ética o meu fillo sacaría un 0. Pero que en lógica había sacar un 10. Bueno, veña. Agora temos que mirar cara adiante, Mirar cara adiante, vale? Ti sabes o que tens que facer agora? Sí, papá. Falar co director do instituto e, sobre todo, contarlle a mamá toda a verdade. Sí, señor. Así me gusta, fillo, así me gusta. Ese é o que hai que facer. Pero que dis, payaso? Eso é nada, O que hai que facer agora é xusto o contrario. Pero que dis? Queres que viva toda a vida coa culpa metida aquí no peito? Claro que sí, home. É sempre, para toda a vida. A culpa non é tan mala, Kevin José. Non hai que sacar iso da cabeza. A culpa hai que facerse vivir con ela, para todo o mundo. Veña, xa verás como todo vai ir ben. Fixeches moi ben, Moncho. Fixeches moi ben. Todos temos que aprender a vivir coa culpa. É verdade. Eu, por exemplo, que pensas que non me atormenta a idea de ahogar o viño día sí e día tamén? Entendes? Pero aguanto, como un home. Xa, claro. É ti, Lino, que roiche a alma o feito de las cartas de todo Dios, non? Non digas parvadas, Moncho. Con moita dor do meu corazón, iso fago por compromiso con este uniforme. O que ti queiras, sí. Pero, entón, que? Pensades que fixen ben, non? Por suposto, faltaría máis, home. Anda, carallo. O sentimento de culpa é algo tan noso que en canto Lino e Puscas me deron a razón, empecé a sentirme culpable. Sí, claro, que cando Lino e Puscas están de acordo comigo é que eu non estou facendo algo ben. Non. Así que decidín mandar ao meu Kevin a falar con alguén, cun home con altas conviccións morais. Tanto ten que fose por amor, Kevin. Roubar é roubar. Cometiches un grande pecado. Infrinxiches o 7º mandamento. O 7º? Pois entonces tampouco é tan importante, non? Pero que tes na cabeza, insensato? Os mandamentos son todos iguais e castíganse coa mesma pena. As penas do inferno. Iso é chungo, non? É terrible, terrible. Pozas de xofre. Queimate pouco a pouco. Primeiro os pelos. Cando xa non te quedan pelos, van directamente á carne. E despois os osos.
o tuétano. Xa non queda nada de ti. Oi, no inferno, papá! O inferno! Déxete de infernos, Kevinciño, fai favor. Don Anselmo é moi amigo de exagerar as cousas, Pero ti non che vai pasar nada mentres estea papá aquí, vale? Que non, papá, que non, que todos se me for morrer, entón ali vai estar no inferno diaño agardando por mí a pincharme no tridente. Ai, no. Mira ti que cousas se lle meten na cabeza ao maniático este. Tridente era o de Guardiola, home. Messi, Villa e Pedrito. Eso sí que eran tridente. Non podo seguir así, papá. Tengo que quitarme esta culpa de dentro como se non ves que me está afogando por dentro. Bueno, vale. Ti mesmo. O único que che pido é que non lle digas nada a tua nai. Que non quero que leve un disgusto, vale? Pero polo demais, fai o que che salga das pelotas. Xa sei o que vou facer. Oye, devolver a pañueleta rapaza. Home, pois moi ben, ves? Por fin falas ao caso, sí, señor. É o que tens que facer. Dígoche máis. O que tens que facer é devolverlle a sen que ela se decate. Vas e meteslla no seu bolso. E xa está, así non sabe quen lle roubou. Guau, vaya ideaza, papá. Claro, vina na película do outro día. Mira, vai agora mesmo, anda, arranca. Non, agora non podo, que está en clase. Veña, home, que máis terá? Por favor, veña, non sexas cajiñas, anda, vai. Papá, que está en clase. Pasa diante de min. En canto marchou, dixen eu, ala, xa está. Asunto amañado. Error, iso nada. Non sei se me lo dixen algunha vez, pero seguro que vos xa vistes. Meu fillo ten moitas habilidades e, sobre todo, unha moi especial, a de cajala. Pasa! Senta aí e contalle ao teu pai o que fixeche. Pasa! Sigo que me dixo, papá. Xa quieto aí, non empezas mentindo, A ver, que pasou? Contalle ao teu pai, veña! Pillaron no vestuario das rapazas asexando mentre estaban duchándose e el remexendo nas bolsas. Mamá, non é o que ti pensas. Non penso nada, prefiro non pensar nada. Sácate de diante, pasa ao teu cuarto castigado, vicioso, degenerado. Ai, Monchiño, que tan contenta estou. Chámame tolo, pero eu pensei que estabas cabreado. Que va, deixa para disimular diante del. Mira, de ladrón nada, A ver que di agora o imbécil do director. Como asexando as rapazas vestidos no vestiario. Ai, non pilla mal, que rico. Ai, como pasa o tempo. Xa nos escapa das más. Sí, don Anselmo, sí, non se preocupe. Agora mesmo lle mando para aí. Veña. Así é a vida, amigos. Tal como desapareceu o tema da pañoleta roubada, apareceu en boca de todo o mundo o asunto do vestiario das rapazas. Manda, carai. Que tan amiga de falar é a xente de Lameiro, O que me extrañou foi a chamada de don Anselmo. Polo visto quere seguir conversando con Kevin sobre teoloxía, infernos e cousas desas raras. E iso foi todo. O seguinte que recordo é o conserxe dándome patadas no cu. Pero a ver, Kevin, a ver. Se estaban todas espidas nas duchas, algo tiveches que ver. Home, sí. Algo sí que vin. Pois veña, conta. Os detalles. A bolseira en prácticas. Sabedes a última? Don Anselmo contratou unha rapaza en prácticas. Chámase Lucy e ben preparada de carallo, Pero agora, aínda que me matedes, non sabería como definir a función que ocupa no organigrama de suministros Anselmo. Lucy, cariño, pon esa caixa. Do segundo pasa ao terceiro. Aquí, don Anselmo. Aí, bonitiña, moi ben. Traballo moi ben feito. E iso é todo o que ten que facer? Botar o día enriba dunha escaleira? Non é mal choio, Xa me gustaría a mí que me pagaran por menear o cu subido na escalera. Non digas parvadas, Puscas, para ese choio non vale calquera. Tens que ter unhas pernas bonitas. Tan cabestros e machistas sodes, A ver, a chavala ten 2 carreiras e un máster en administración de empresas. Oixe, é un pecado ter unha chavala así, subida nunha escaleira, ensinando as pernas, en vez de poñela a traballar nalgo. Depende. Tería que verlle as pernas para saber se son cartos tirados. Outro tal vez. Diga, don Anselmo. Ui, é que non podo, home, que estou un pouco liado. Si, cólleme aquí no médico, estou facendo unha placa.
Vale, pero non se poña así, home, non fai falta berrar, xa vou agora. Teño a impresión de que ela non está moi a gusto con nós. Ti que pensas? Home, alégrome moito de que me faga esa pregunta, don Anselmo, porque penso que ela non se sente valorada todo o que se merece. Lucy está moi capacitada e penso que debería tratala mellor profesionalmente falando. Estás pensando que debería subirlle o soldo. Non falo de cartos, Eu penso que Lucy está moi capacitada e debería sentirse máis realizada no traballo, facer o balance de contas e planificar o sistema de mercado, deseñar o marketing da empresa. Nada de experimentos. Estou satisfeito co que fai. Eu o que estaba pensando era en subirlle o soldo. Estás de acordo? Home, non sei, eu aí non me meto. Se quere pagarlle máis, é cousa súa. Eu aí non podo opinar, Así me gusta, Moncho, sí señor. Esa actitude solidaria. Ai, nestes tempos é difícil atopar traballadores dispostos a renunciar unha parte do seu soldo para que os seus compañeiros teñan unha paga digna. Como que renunciar a unha parte? Vai-me baixar o meu soldo para subirlle a ela? Moncho, estás pardo o qué? Os cartos non medran só como os champiñóns. Hai que sacarlos de algún lado. Quitoume un 20% do soldo para darlle a Lucy. Eu non sei como consintes que te trate desa maneira. Vais a cho soldo a ti para subirlo a lagarta esa. Non lle chame lagarta, mira. Ela, miña pobre, non ten culpa ninguna. Ai, non, pero ven que colle os cartos polo carallo e os devolve, Home, sería parva se non o fixese. A verdade é que a mí non me gustaría estar aí, facendo ese traballo é denigrante. Que traballo é? A ver como te explico. Digamos que traballa nas alturas. Alpinista. Paracaidista. Está calado, Kevin. Estamos falando de cousas dos papás que ti non entendes. Tes que ir falar con don Anselmo e darte a valer. Ti tes que cobrar a túa paga enteira, entendiches? Entendín. É astronauta. Está calado, home! A ver, podemos coitar un momentillo, don Anselmo? Queres calar, Moncho? Mira, Lucy, a que estaba de riba. Volve a probar abaixo. Ai, mellor. Ai, que será? Shh, mamá. Mamá? Sí. Que vou estar facendo, mamá? Traballando. Unha bombilla. Non te preocupes, mando eu a alguén. Non, vai o bingo tranquila. Adeus, mamá. Xa vou indo eu, Shhh, para que ten o posto de traballo. Mamá no bingo e Lucy cambiando bombillas. O paraíso. Se espero que don Anselmo me devolva o meu soldo polas boas, vou de cúa e costa arriba. Sinto por Lucy, pero nada máis que se me ocorre unha solución para amañar isto. Bueno, céntrese no que eu lle digo, dona Hortensia, fágame caso, vaya para a casa, xa verá que panorama vai a topar. Queda avisada. Entón ti crees que se vai solucionar todo tan facilmente? Claro, muller, ti tranquila, estou segurísimo. Mira, cando dona Hortensia pilla a seu fillo mirándolle para as cachas a Lucy, cando está cambiando bombillas, xa verás, vai empezar a vareadas cos dous. E don Anselmo non lle vai quedar outra que despedila. A ver se é certo. Moncho! Perdón, boas noites. Desculpade que non pasei estas horas tempestivas na vosa casa, pero pasou algo horroroso. Pero como fixo para entrar na casa? Nada, teño copia das chaves de todo o lameiro, pero iso agora non é importante. Veredes, mamá chegou do bingo antes de tempo e sorprendeu-me mirando para a luz e mentes cambiaba as bombillas. Botounos aos dous da casa vareadas. Ai, quen contaba, quen contaba. E o peor de todo, obrigoume a despedila do traballo. Que vos dixen? Un plan perfecto, Saiu todo como estaba previsto. Ou case. Caramba, que quentiños estades aquí. Que acochaditos estades. Así mellor. A ver, aí está ben. Escoita, explico. Mellor porque me explicaba iso no salón e tomamos aí algún whisky. Estamos ben aquí os tres. E mira de confianza, non importa que escoite. Atender. Fora do cuarto, desgraciados, que non tedes respeto por nada. Diola, macho, que carajo
carácter ten a túa muller? No, vai me contar a min. Don Anselmo, unha preguntiña. Que fai Lucia aí subida na escaleira? Está ben, Puxen a pasarlle un pano ás lámparas. Só para que se entreteña mentres ti máis eu falamos. Claro. Normal. Atende, Moncho. Por máis que mamá se empeñe, non podo despedir a Lucy. Home, xa no fondo non fixo nada malo, claro. Exacto, sería injusto, pero tampouco a podo manter na nave. Entón estive pensando a ver que che parece, que quede aquí. A miña casa, solamente esas cousas se callan. No, don Anselmo, non sei se Elvira estará de acordo, Ai, mira, que vai dicir Elvira? Non ha dicho eu tesouro. Limpa lámpadas, pode pintar teitos, cambiar bombillas, instalar cortinas. Por non falar que ten 2 carreiras e un máster. E vos pode axudar cos deberes de que? Non sei, don Anselmo, está me metendo nun compromiso. Xa sabe como é Elvira, que me pon a andar. Ai. Está ben. Devolvo a paga íntegra. Carallo, así sí que cambiou o conto, Claro. Que tal negociantes? Só vos moven os cartos. Hai días. En fin. Marcho. A ver se Alvarito dame cuarteliño esta noite. Malo será. Veña, boas noites. Pódese saber que fai esa tipa aí? Elvira, non te precipites, Mira, teño 2 noticias. A boa é que don Anselmo me vai devolver a paga íntegra. E a mala? Moi mala. Por favor, hai unha boa e outra moi boa. A moi boa é que Lucy vai quedar aquí con nós e che vai botar unha man nos traballos así de altura. E sabes onde de ser ti é máis a traballadora das alturas? Xa vedes, este é o único sitio no que deixa estar a pobre. Ten cuidado, Lucy, que esa escaleira é algo traicionera. Ven aquí, limpando teas de araña. Bueno, el tamén se deixa caer por aquí, sí. Don Anselmo ven para supervisar. Good afternoon, Moncho. Que, Lucy? Como van esas telas? Xa casi lo matei. Tranquila, que non hai presa. Eu vou aí a un recadiño, don Anselmo? Vai tranquilo, que do pazo ben custodiado. É o currículum de Lucy. Vou no botar a correos. A ver se desta consegue un choio algo máis como é debido. Ali, mira ali. Eso é. Botou para diento. Non sentí mal diento. Lucy, levas 2 bombillas de repuesto xa, Ahora cortamos. Pero de cheo, Como facía? Me gustaba máis, Carlos, se movía máis. Bueno, feito. Ahora cortamos.